creo que influíron unha serie de circunstancias, como valorei na propia noite eleitoral, as campañas eleitorais, inda que oficialmente duran 15 días, en realidade duran 4 anos, e o que é certo é que o BNG, en boa parte deses 4 anos, transmitiu cara fora unha continuos conflitos internos que desembocaron na Asamblea de Amio nunha fractura na nosa organización, e iso é evidente que tivo un custe pese ao imenso traballo de intentar recompoñer e relanzar o BNG que houve nos últimos meses, porque ademais non se trata simplemente de avaliar o custe do conflito. Que fosemos noticia durante boa parte dese período máis por problemas de índole interno que polas nosas propostas e as nosas alternativas á actual situación, de unha imaxe de ensimismamento, de non ter a prioridade na atención aos problemas sociais, que creo que a sociedade castigou. Creo que ese foi un factor, e posiblemente pois teñamos que reflexionar pois críticamente sobre aspectos do noso estilo de traballo político, da nosa forma de relacionarnos e de traballar ca sociedade, para que o BNG no futuro sexa capaz de sintonizar mellor con un amplo sector da sociedade que desexe un cambio frente a unhas políticas imperantes que son claramente lesivas para a maioría da sociedade. Vamos a ver, un debate terminolóxico. É evidente que o BNG non concorda co sistema imperante, co sistema económico, un sistema capitalista cada vez máis salvaxe e que está abocando o empobrecemento de amplísimos sectores da sociedade, cun sistema político que nega o dereito de Galiza a autodeterminación e que o pobo galego sexa, polo tanto, soberano en Galiza, teña capacidade plena de decisión sobre os seus asuntos, polo tanto somos unha forza política que quere trascender, que quere superar este sistema, pero somos unha forza política que actúa dentro do marco político vixente para intentar transformarlo, para intentar trascendelo. Nese sentido, pois, o BNG non é equiparável a movimentos antisistema que non concurren ás eleccións, non participan nas institucións, sino que combina o traballo social, que a presencia institucional, que a vontade de ir transformando e trascendendo o sistema no que vivimos. Sistemas, porque a historia é dinámica e os sistemas cambian. E para cambiarlo, pois, hai que actuar na base da sociedade, hai que inducir procesos sociais de transformación e hai que estar tamén presente nas institucións con propostas, con alternativas encaminhadas a ir superando progresivamente ese sistema. Vamos ver, no Bloque Nacionalista Galego estamos encetando un proceso de debate de reflexión interno, un proceso que ademais está sendo extraordinariamente participativo. Están asistindo multitude de compañeros e compañeiras do BNG ás asambleas a expresar as súas opinións, e un proceso onde xa podemos constatar que hai unha clara atitude da militancia afirmándose na necesidade de relanzar o proxecto nacionalista no país, e é un proceso ademais que na segunda fase queremos estender a nosa base social, non simplemente os militantes do BNG, escuitando opinións e propostas de moitos sectores que teñen o nacionalismo como referencia política en Galiza. Por que fago esta introdución? Porque eu non quero precipitar conclusións que teñen que ser fruto dun proceso de debate colectivo, e onde creo que as persoas que temos responsabilidades de dirección do BNG nesta fase do proceso, sobre todo o que nos toca é escoitar as opinións dos nosos militantes, dos nosos simpatizantes, as súas propostas, as súas suxestións. Dito isto, eu creo que o problema do Bloque Nacionalista Galego non é un problema nestes momentos de liña política. O problema é que a liña política, para que se verifique, para que teña resultados, necesita tempo. Desde a Asamblea de Amio até agora pasou un período de tempo bastante curto, e un período de tempo onde a decisión de algúns colectivos que pertencían ao BNG de abandonar o BNG
distorsionou a percepción que puido ter sobre a sociedade sobre os cambios introducidos na nosa liña política. Pero insisto, a miña opinión particular é que sobre todo no BNG o que necesitamos é revisar algúns aspectos da nosa cultura organizativa, da nosa forma de traballo na sociedade, da nosa forma de relacionarnos ca sociedade, pero será este proceso de debate colectivo o que permita extraer conclusións que a todos nos... Bueno, se este proceso culmine na celebración dunha Asamblea Nacional, a esa Asamblea Nacional vai lle competir tamén renovar os órganos de dirección do BNG, escoller o novo portavoz nacional, polo tanto, o inicio dunha nova etapa debe conllevar tamén unha renovación dos seus órganos de dirixentes, pero no BNG non entramos aínda no debate de persoas. Creo que sería poñer o carro antes que os bois, o que en primeiro lugar é imprescindible que todos concluamos que rectificacións temos que facer no noso xeito de facer política, no noso traballo social, e a partir de aí concluir cales son as mellores persoas que representen ese proxecto nacionalista renovado, relanzado, que naza de todo este proceso. Bueno, creo que influíron distintas circunstancias. Creo que foi evidente unha estrategia do Partido Popular para intentar reter a maioría absoluta que fomentou a desmobilización do voto que quería un cambio e a súa vez a súa fragmentación. Nese sentido, creo que foi evidente o interese por parte do Partido Popular de xerar unha dinámica de retroalimentación mutua entre o Partido Popular e ese novo polo político, porque eso lle facilitaba reter a maioría absoluta. Pero dito eso, eu non nego as habilidades que tivo esa formación para conseguir canalizar políticamente un desexo, un sentimento de malestar existente en amplos sectores da poboación cas políticas practicadas polo Partido Popular, sentimento que non foi capaz de canalizar políticamente o BNG. Polo tanto, o BNG o que ten que actuar en as variables que del dependen, polo tanto, entender a mensaxe da sociedade e analizar que correccións e rectificacións temos que facer para que a sociedade que demanda un cambio na orientación das políticas públicas vexa no BNG o referente. O Bloque Nacionalista Galego sempre considerou que era unha ferramenta imprescindible para avanzar no proxecto de construción nacional de Galiza a unidade do nacionalismo. Sempre aspiramos a que o BNG fose a casa común do nacionalismo e sempre fixemos da unidade do nacionalismo un valor. Polo tanto, eu considero que hai que avanzar nesa dirección, pero sin precipitarse. Terá que ser a práctica política a resposta aos problemas concretos, a definición de alternativas a eses problemas, o que permita constatar cales son as coincidencias e ir asentando esa futura unidade sobre unhas bases mínimamente sólidas e congruentes. Unha reflexión que ten que facer esa opción electoral. Non é unha opción electoral da que o BNG participe, polo tanto, corresponde esa opción electoral determinar por que futuro opta. En calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego é unha forza política nacionalista. Nos consideramos que nun momento no que está en revisión o modelo de Estado, nun momento no que cada vez hai máis povos que reclaman para sí o dereito a decidir, porque é imprescindible no contexto no que vivimos que os povos teñan capacidade real de decisión sobre os seus asuntos, para radicalizar novo sentido da palabra a democracia, para que a democracia teña un significado real frente ao escenario que estamos vivindo, donde as decisións que afectan o futuro dos cidadáns se toman en ámbitos que non emanan da súa vontade democrática nin teñen en conta os seus intereses. Pois nun contexto desas características, nos consideramos que Galiza necesita de referentes políticos nacionalistas claros e inequívocos que concurran como tal os procesos electorais. Polo tanto, a nosa aposta é que o nacionalismo sexa unha forza política diferenciada e alternativa ao que representan en Galiza as opcións políticas estatais. Terán que ser nacionalistas que apostan
por outro tipo de coaligacións os que reflexionen si comparten este plantexamento ou, en cambio, consideran que o nacionalismo debe de ser un mero apéndice de forzas políticas estatais. Que cree que obedece ao triunfo? Bueno, en primeiro lugar, os resultados nese aspecto son contradictorios, porque por moito que o Partido Popular incrementase a súa maioría parlamentar, o Partido Popular tivo unha caída importante de votos. Por lo tanto, hai un descontento de sectores que até agora votaban ao Partido Popular que as políticas deste partido, e iso tivo reflexo nas eleccións. Outra cousa é que eso non se traducise nunha pérdida da maioría absoluta, froito de que houve tamén unha desmovilización por parte de moitos votantes que desexaban un cambio, e froito desa fragmentación do mapa da oposición que resultou destas eleccións. Por tanto, a reflexión que nos toca facer o BNG é que tipo de conclusións temos que extraer para o futuro para que a sociedade galega perciba que é viable e é necesaria unha alternativa ao Partido Popular en Galiza, para que todo ese sector de votantes que optou por non acudir a votar por quedar na casa, no futuro participe e aposte por unha alternativa de cambio como a que representa o BNG. Eu non sento, nunca sinto envexa, sintome galego e estou orgulloso de pertencer a este país. Que acontece? Que o obxectivo que en Galiza moitas veces ciclos políticos que se inician noutras nacións do Estado en Galiza teñen a súa repercusión con retraso. E é evidente que no Estado español estamos entrando nun novo ciclo político. O modelo de Estado resultante da transición, o Estado das autonomías, está total e absolutamente en crise. Unha crise que eu me atrevería a calificar de absolutamente irreversible, non? E, polo tanto, vai estar no primeiro plano do debate político nun novo escenario que estatus político ten que ter Euskadi, que estatus político ten que ter Cataluña. Eu creo que para Galiza é fundamental non sermos meros espectadores dese proceso, que Galiza teña unha participación activa nese proceso, que Galiza acade un novo estatus político acorde ca súa condición de nación, como van a quedar seguro Euskadi e Cataluña, polo tanto que en Galiza exista un movemento social amplo que reclame para Galiza o dereito a decidir. Nos non nos reximos nunca en política por mimetismo, pero que o Estado autonómico este en crise é froito dunhas circunstancias políticas, sociais e económicas de fondo. Está vendo no Estado español unha auténtica deriva centralista, porque a dereita política e a dereita económica necesitan máis centralismo para impoñer un modelo económico inxusto, para impoñer un modelo social que vai desmantelando progresivamente o estado do benestar. Frente a eso, se quere unha profundización na democracia, se quere un modelo social máis avanzado que preserve a cohesión social, que non poña en perigo a fractura social, hai que cuestionar ese proceso de centralización, hai que apostar porque Galiza teña pleno dereito a decidir. E aquí sería factible poñer a España nunha encrucillada como pasa agora as eleccións catalanas, ou é máis gradual o proceso? Cada país ten os seus propios ritmos. É evidente que en Galiza existe unha conciencia nacional moito máis debilitada do que existe en Euskadi e en Cataluña, e en Euskadi e en Cataluña existen segmentos da burguesía propia deses países que apostan decididamente por dotar eses países de capacidade de decisión real, cando en Galiza a burguesía que temos é total e absolutamente refractaria a un proceso de emancipación nacional do país. Eso explica o atraso relativo do movimento nacionalista en Galiza a respeito do movimento nacionalista vasco e catalán. Por lo tanto, nos temos que marcarnos os nosos propios ritmos, tendo en conta o estado de conciencia social existente en Galiza,
tendo en conta a correlación de forzas reales existente no noso propio país, pero para Galiza é estratégico e vital abrir como perspectiva de futuro a necesidade de dotarse dunha estrutura de Estado propio, como por certo en Cataluña a maioría da sociedade defende. Para Galiza é vital como perspectiva de futuro que o povo galego teña un control real sobre a súa economía para que esta este orientada a satisfacer as súas necesidades colectivas. Por lo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego é fundamental nesta etapa que se inicia ser a forza política indutora en Galiza dun amplo movimento social que reclame para Galiza o dereito a decidir. O son sempre moi respeitoso cos medios de comunicación, pero se falamos dos medios de comunicación públicos, é evidente que en Galiza a radiotelevisión pública galega está sendo xeto dunha instrumentalización partidista por parte do Partido no Goberno, o Partido Popular, que moitas veces é sinxelamente escandalosa. Os informativos da Radio Galega e de Televisión de Galicia moitas veces parecen unha mala imitación do nodo que os informativos dunha televisión pública plural e que sexa realmente de todos, e logo no que atinxe os medios de comunicación privados, desde o respeto que me merecen, é evidente que reflexan na súa liña informativa os intereses do seu núcleo de propiedade. Así acontece en todas as sociedades do mundo, e ademais vivimos en tempos donde a concentración de capital nos medios de comunicación cada vez é maior, e a implicación do capital que controla os medios de comunicación co gran capital financiero cada vez é maior, que polo tanto eso ten a súa plasmación na liña informativa deses medios, que é moi agresiva cas forzas políticas que defenden intereses diferentes aos dos propietarios dos medios, favorece lóxicamente as forzas políticas que considera que están ao servicio dos seus intereses. Bueno, é que eu non podo predeterminar como van enfocar os medios de comunicación o proceso interno do BNG. Eu o que si podo expresar a miña opinión de como ten que ser o proceso interno do BNG. En o BNG primeiro ten que haber un debate de ideas, un debate propositivo, constructivo, sobre que aspectos temos que modificar da nosa práctica e hábitos organizativos, da nosa forma de traballar na sociedade, da nosa forma de interrelacionarnos cos distintos colectivos que configuran a nosa sociedade. Unha vez que entre todos concluamos cal debe de ser o rumbo político que debe de seguir o BNG nos vindeiros anos, será entón cando haberá que abordar o debate sobre as persoas, sobre que persoas se consideran idóneas para representar públicamente o BNG. Polo tanto, o debate das persoas non está aberto, non é esa fase na que estamos. O debate sobre as persoas ten que ser a última fase dun proceso de debate onde o máis importante primeiro é poñernos de acordo sobre que correccións, que rectificacións temos que facer para resintonizar con amplos sectores da sociedade que objetivamente necesitan dunha alternativa nacionalista forte, comprometida, caloita por un novo modelo social e económico como o Bloque Nacionalista Galego. Vamos a ver, estamos aínda nun proceso de reflexión e, polo tanto, non hai conclusións aínda definitivas. Nestas eleccións, o BNG rexistrou a súa maior pérdida de voto, curiosamente, nos concellos de menos de 2.000 habitantes. Pero, dito iso, evidente que o Bloque Nacionalista Galego ten un problema a hora de sintonizar mellor cos sectores urbanos. Hai causas estruturais que objetivamente dificultan que a mensaxe nacionalista sexa comprendida e compartida por amplos sectores urbanos. En primeiro lugar, pola propia dimensión das cidades, a conformación dos estados de opinión por parte das poblacións urbanas está máis mediatizado, e polo tanto unha forza política con moi escasa influencia
nos más media dominantes, pois ten máis dificultade para que chegue o seu discurso aos públicos urbanos, que en ámbitos que fa máis fácil un contacto directo entre esa forza política e os cidadáns, é un factor que objetivamente dificulta que o discurso nacionalista penetre máis nos sectores urbanos. En segundo lugar, creo que non minto si afirmo que Galiza viviu un proceso de desgaleguización, de pérdida dun marco de referencia galego moi acentuado nos últimos 10-15 anos, froito das políticas imperantes, e ese proceso de desgaleguización, inda que paradoxicamente fai máis útil, máis necesario que nunca unha forza política como o BNG, tamén dificulta que sintonicen amplios sectores urbanos con a nosa alternativa, froito da pérdida dun marco de referencia galego, froito de que moitas veces se conforman os estados de opinión política tomando como referencia o conxunto do estado e non Galiza como referencia principal. Pero inda que estes factores obxectivos poidan dificultar que o bloque nacionalista galego teña máis capacidade de influencia nos sectores urbanos, nos temos que incidir naquelas variables que dependen única e exclusivamente de nos. E posiblemente a mensaxe que emitiu a sociedade nas pasadas eleccións faga necesario unha reflexión. Bueno, eu respeto todas as opinións, pero que non vou facer de comentarista de texto, de artigos publicados nos distintos medios por persoas que son militantes do BNG, en algún caso por persoas que son simpatizantes do BNG. Creo que vou que todas as persoas opinen, que todas as persoas acheguen as súas propostas, pero as conclusións que saquemos teñen que ser froito dun proceso de debate e análise colectivo. E insisto, creo que o que nos toca as persoas que temos responsabilidades dirixentes no BNG nesta fase do proceso é escoitar, non é prexulgar cales deben de ser as conclusións dese proceso de análise e de debate colectivo. Ben, o que podo anticipar é que vamos a facer unha oposición moi dura, moi contundente ao Partido Popular. Non vamos a exercer só o labor de control ao goberno, sino que vamos tamén a ser moi activos a hora de presentar iniciativas que consideramos clave para un cambio na orientación das políticas públicas, das políticas económicas, das políticas sociais, poñendo sobre a mesa alternativas que objetivamente responden aos intereses da maioría da sociedade. Polo tanto, non só vamos a exercer a crítica, sino que vamos a confrontar as políticas do PP ca defensa de alternativas, exercendo, por exemplo, a iniciativa legislativa que como grupo parlamentario da oposición tamén nos corresponde, pero vamos a prestar unha atención especial á relación entre o traballo parlamentar e o traballo na base da sociedade, a conexión da nosa actividade parlamentar cos movimentos sociais, cas demandas sociais. Vamos a chegar ao Parlamento á rúa e vai haber unha interrelación permanente entre o traballo que vai desenvolver o BNG no conxunto da sociedade e o traballo que fagamos os diputados do BNG nas catro paredes do órgano. Sí, sí, total e absolutamente. De feito, nada máis celebradas as eleccións, houve moitos comentaristas políticos do ámbito da dereita que a principal conclusión que extraían é que con esas con o resultado das eleccións Feijóo reforzaba a súa posición como delfín de Rajoy e hipotético sucesor. Eu estou total e absolutamente convencido que para o señor Feijóo Galiza non é unha estación término, é unha estación de paso, e fai política en Galiza non pensando nos intereses e nas necesidades da nosa sociedade, sino da súa promoción personal para facer carreira política en Madrid. Vou procurar, no que na que a miña responsabilidade atinse como portavoz parlamentar do BNG, mirar para adiante, ter unha relación de plena normalidade co resto dos grupos parlamentares e en particular cos grupos parlamentares da oposición e polo tanto tamén ca Alternativa Galega de Esquerdas. Estou absolutamente convencido, ademais, de que no traballo parlamentar en moitos temas coincidiremos, polo tanto a nosa actitude vai ser
desde a diferencia de unha actitude de respeto e constructiva, e non vou mirar para atrás. Eu creo que non se pode pretender ser a paladín da unidade cando se deron pasos que no seu momento romperon a unidade, e eu quero recordar, mesmo se falamos desa alternativa electoral, como, desde o meu punto de vista, se xogou con algúns colectivos para pactar unha serie de condicións e logo excluílos e deixalos fora. Por lo tanto, eu non creo que ninguén poda dar leccións de ter traballado sempre pola unidade ao Bloque Nacionalista Galego. Pero, en calquer caso, insisto, a nosa actitude non vai ser de mirar para detrás. Para atrás, vai ser de mirar para adiante, e o Bloque Nacionalista Galego ten a vontade de ter unha actitude de respeto plenamente constructiva na relación co grupo parlamentar desa formación electoral. Agora está Alberto Núñez Feijóo. Nos gostaríamos de que houvese un cambio na actitude do Partido Popular nesta legislatura a respeito do Parlamento Galego. O Parlamento Galego ten que ser a institución central do debate político en Galiza. Hai que revitalizar o Parlamento Galego, e para iso é fundamental que o partido do goberno non sustraia informacións básicas para avaliar a xestión do goberno e o propio Parlamento, e polo tanto que non se reproduza o que aconteceu na pasada legislatura coa negativa do señor Feijóo, por poñer un exemplo, a informar no Parlamento Galego dos presuntos contratos con Temis. Nese sentido, pues, unha liña de traballo fundamental do Bloque Nacionalista Galego nesta legislatura van ser todas as iniciativas que contribúan realmente a unha rexeneración e unha radicalización da democracia. Radicalización da democracia no sentido etimolóxico do término. Unha democracia que realmente bote raíces na sociedade. E iso pasa por mellorar o funcionamento do Parlamento Galego, por reforzar a súa capacidade como institución que ten que controlar o Executivo, por demandar por parte do partido do goberno e que vai ostentar a maioría parlamentar nesa Cámara unha actitude de respecto ao pluralismo político e oposición, e tamén por outro tipo de iniciativas legislativas que o Bloque Nacionalista Galego ten en preparación. Unha lei de consultas populares, unha mellora das iniciativas legislativas populares para mellorar a conexión entre iniciativas que nacen na base da sociedade e o seu reflexo en debates parlamentares, etc. Vamos ver, eu sería un hipócrita se negase que o resultado electoral pois provocou en min certa decepción, e polo tanto superado esa decepción inicial, pois a convicción de que temos que analizar moi devagar o porque se deu ese resultado electoral para extraer eleccións para o futuro. Pero tamén sería hipócrita se negase que cando aceitei ser eleito polos militantes do BNG candidato á presidencia da Xunta polo BNG, sabía perfectamente que me iba a tocar ser o cartel electoral do BNG nunha situación enormemente difícil para a nosa organización política, nun escenario moi complexo e onde, polo tanto, existía o risco de sufrir un importante revés electoral. Por moito que toda a forza política, cando concurre a unhas eleccións, tenga aspiración lóxica a mellorar os seus resultados, a reilusionar as persoas que en anteriores procesos electorais votaron o BNG para que ratifiquen a súa confianza no BNG e conectar con novos sectores sociais, insenuo de todo non son, e sabía que me iba a tocar ser candidato á presidencia da Xunta do BNG nun contexto extraordinariamente complexo e difícil. Muy bien. ¿Vos? Sí.